Ola, imos comezar co tema de xeometría analítica para primeiro de BAC, un tema que é a profundización do tema de vectores que se veu na materia de matemáticas de cuarto de ESO. Non só coñecemos os vectores pola materia de matemáticas de cuarto de ESO, tamén en física seguramente xa vistes dúas magnitudes ou máis de dúas magnitudes que son magnitudes de tipo vectorial, é dicir, que os instrumentos que manexan principalmente son vectores. Entón, compre que teñamos un bon manexo dos vectores non só na materia de matemáticas, sino na súa aplicación a outras áreas. Por lo tanto, imos entrar en materia xa, imos ver esos dous exemplos de aplicación que xa coñecedes. En primeiro lugar, a aplicación a cinemática, un corpo que se move en unha trayectoria parabólica, pois ten dúas magnitudes asociadas de maneira que son magnitudes vectoriais, a velocidade e a aceleración. A velocidade aí está representada con vectores verdes e a aceleración que é a aceleración da gravidade con vector vertical naranja. Ademais da velocidade e da aceleración, ademais das magnitudes cinemáticas, coñecemos outra aplicación da física, que é o famosísimo plano, problemas do plano inclinado, un obxecto que esvada por un plano inclinado un ángulo alfa. Ben, pois temos a forza da gravidade, que é unha forza vectorial tamén, que se aplica para baixo, e neste caso o vector verde, e en contra do movimento temos ese vector laranxa, que é a forza de desplazamento, que depende do coeficiente de desplazamento do material sobre que esvada o obxecto. Ben, son magnitudes vectoriais e que, bueno, son de uso na física e que agora aquí non vamos a entrar nunha aplicación concreta, senón que vamos dar en abstracto as súas principais propiedades, aprender a manexalas e definir nesta primeira parte a súa aplicación. Ben, pois imos logo coa esa primeira construcción. Definimos o vector a partir de dous puntos, dados dous puntos do plano, punto A e punto B. Construímos un vector, os vectores normalmente se nomean con letra U, V, W minúsculo, e como pois, esa flecha que une A con B. Bueno, pois esa flecha ten asociadas unha información de tres elementos: o módulo, que é a longitude do vector, a dirección, que é a recta onde se apoia ese vector, que neste caso vamos pintar en amarelo como línea auxiliar, e o seu sentido. O seu sentido determina se o vector une dous puntos de A a B ou ben de B a A. Non é o mesmo vector, son vectores distintos. Teñen o mesmo módulo, teñen a mesma dirección, pero teñen distintos sentidos. Neste caso chamámoslos vector U e vector V. Ben, pois un módulo ten moita información, ten estes tres elementos de información e necesitan ser distintos para que os vectores sexan distintos. Vamos a empezar xa coas operacións dos módulos e dos vectores, e as primeiras operacións que definimos é a multiplicación dun vector por un número. Xeométricamente, como se fai esta multiplicación? Ben, pois de maneira natural podemos definir multiplicar un vector por 2 como construir un vector que teña o mesmo módulo, a mesma dirección, o mesmo sentido, pero o doble de longitude. Por lo tanto, o seu módulo debía ser o doble e conservar dirección e sentido. Digo conservar sentido porque multiplicar por 2 é multiplicar por un número positivo. Pero como podemos definir a multiplicación por un número negativo? Ben, pois para multiplicar por un número negativo, o que imos facer é darlle a volta o vector, cambiarlo de sentido. É dicir, que multiplicar por menos 2 será un vector que teña o doble de módulo, a mesma dirección, pero sentido contrario. ¿Vale? Entonces, desta forma, a multiplicación por 1. Se é positivo, mesmo sentido, e multiplicamos o módulo por tantas veces como o número multiplique, e se é o mesmo sentido, se é un número negativo, cambiamos de sentido. Mirad que se multiplicamos por menos 1, o que temos precisamente son os vectores opostos que víamos anteriormente. Ben, imos agora coa suma de vectores. Dados dos vectores, como podemos definir o vector suma? Ben, pois a idea natural de facelo é interpretar isto como que o vector U e o que o vector V son vectores forza. Entón, a forza da suma debe ser un vector
que este entre eles e que se aplique cunha maior intensidade, non necesariamente cunha intensidade da suma, sino que na dirección teña que estar no medio. Se é máis grande o vector v, pois estará máis inclinado esa suma para baixo, non? Porque tirará máis, a súa forza será maior. Entón, o que facemos para reproducir esta idea é construir un paralelogramo facendo copias dos dous vectores e situándoos na prolongación do outro. Neste caso estamos pintando de verde como líneas auxiliares. Facemos o mismo co outro vector e o vector suma vai ser a diagonal do paralelogramo que forman os vectores de partida. Como vedes, ten sentido que neste paralelogramo tira máis, ou neste caso o vector v, que parece que ten maior módulo, tira máis cada suma, ten maior presenza na suma, e polo tanto ese vector w, que é o vector suma, tende a estar máis cerca do vector v. O módulo é a suma dos módulos? Pois non, a suma dos módulos sería facer ese triángulo. Sempre o vector suma vai ter un módulo menor que a suma dos módulos. A distancia máis corta entre os puntos é en la recta. Entón, o vector w, que é o vector suma, vai ser menor que a suma dos outros dos módulos. O vector diferenza. Como podemos facer a diferenza de u menos v? Pois a idea é construir o vector oposto, o vector menos v. Ben, e agora pois facemos a suma u máis menos v. É dicir, para testar dos vectores sumamos a un o oposto do segundo. Construímos o segundo e agora construímos o mesmo paralelogramo de antes, facendo unha copia dos dos vectores, prolongando, pintando en líneas auxiliares, e o vector diferenza vai ser a diagonal dese paralelogramo. Pintamos as líneas auxiliares e definimos o vector diferenza como a diagonal deste paralelogramo. Aí está. Vector b, neste caso, é u menos v. Ben, pois temos xa definida a suma, a multiplicación dun número por un vector, a diferenza. O que imos facer agora é definir o que é unha combinación lineal. É dicir, dados dous vectores, que obtemos despois de multiplicar o primeiro por un número, multiplicar o segundo por outro número e sumalos. Van ser capaces simplemente esos dous vectores de xerar todos os vectores do plano? Pois imos ver se isto é así. Para iso vamos crear dous esvadadores. O primeiro esvadador A, que vai desde menos 5 ata 5, está fixado en 1 agora mesmo, e o esvadador B, que tamén irá desde menos 5 ata 5, con valor inicial 1. E vamos construir o vector A por U máis B por V. Construimos o vector A por U máis B por V, e ese vector de aí que vamos pintar para diferenciarlo dos outros dous, e sería o caso en que A vale 1 e B vale 1, é dicir, o vector U máis V, o vector que construimos antes. E agora vamos pintar, a ver, ese vector W agora mesmo é a suma, e imos dar distintos valores a A e a B para ver hasta onde chegan esos vectores. Animamos o esvadador A, agora animamos o esvadador B, e o que observamos é que a combinación lineal, é dicir, o vector AU máis BV, pode ser calquera vector do plano. Neste caso, os esvadadores solamente circulan entre menos 5 e 5, pero se tuveran unha amplitud maior, levando a todos os números reais, pois seremos capaces de construir calquera vector. Ben, pois esta idea denomínase e redúcese a definir que dous vectores que non sexan paralelos definen unha base no plano.
calquera dos vectores que non sexan paralelos define unha base no plano. Por que? Porque calquera vector do plano se pode escribir como combinación lineal deles. E isto que estamos visualizando neste momento. Que pasaría se esos dous vectores foran paralelos? Por exemplo, nesta situación que temos aquí, pois mirade que, aínda que movamos os separadores, o vector resultante móvese nesa mesma dirección, en ese mesmo sentido. Non xeramos o plano, xeramos solamente un espazo dunha dimensión, pero se os vectores non son paralelos, daquela forman unha base do plano. Ben, e que nos permite isto de ter unha base? Bueno, pois permítenos que a través de esos dous vectores e de un vector inicial de onde partan, podemos asociar, asignar coordenadas a cada un dos vectores. E asignar coordenadas permítenos facer contas cos vectores. E facer contas permítenos trasladar as propiedades numéricas ás propiedades xeométricas, e iso é precisamente do que trata a xeometría analítica en contra da xeometría descriptiva, que, bueno, se enfoca máis á construcción dos elementos xeométricos. De todas maneiras, a base que vamos manexar, sobre todo, é a base canónica, a formada polos vectores 1, 0 e 0, 1. Os vectores que podemos ver en moitos libros, como E sub 1 e E sub 2, ou en física tamén se utiliza o vector I e o vector X, vector I do eixo das X e o vector X do eixo das Y. Grazas ás coordenadas podemos calcular xa o seu módulo, a longitude dese vector. Esas coordenadas son as longitudes dos catetos dun triángulo rectángulo que ten por hipotenusa o propio vector. Daquela, polo teorema de Pitágoras, definimos o módulo, construímos o módulo, calculamos o módulo como a raíz cuadrada da suma dos cuadrados das súas coordenadas. Tamén o concepto de paralelismo podemos interpretarlo numéricamente. Dos vectores son paralelos se as súas coordenadas son proporcionais, é dicir, se o cociente de u sub 1 entre v sub 1 é o mesmo que o cociente entre u sub 2 e v sub 2, é dicir, as primeiras coordenadas e as segundas coordenadas. Tamén podemos definir as operacións que antes tiñamos dun enfoque xeométrico de maneira analítica, é dicir, facendo cálculos. A suma ou resta de dos vectores vai ser a suma ou resta das súas coordenadas, e a multiplicación por un número será un vector que teña de coordenadas as coordenadas do vector multiplicadas por ese número. E definimos, como novidade, o produto escalar. Ben, de que se trata o produto escalar? Pois o que queremos é, a partir dos vectores, obter un número. O produto escalar é unha magnitude escalar, é dicir, de dos vectores obtemos un número, non como as dúas anteriores. E ese número, pois, que información nos pode dar? Pois se ese número valera 0, no caso de os vectores seren perpendiculares, pois xa teríamos asignado unha propiedade xeométrica a unha condición numérica. Pois precisamente iso que buscamos, e por iso se define desa forma. O produto escalar de dos vectores é o produto dos seus módulos multiplicado polo coseno do ángulo que forman. De que maneira se pode interpretar xeométricamente esta definición? Pois vedes aí en azul a interpretación xeométrica. Se supoñemos que o segundo vector é unitario, chamamos unitario aos vectores que teñen módulo 1, pois o cateto contiguo dese triángulo rectángulo que vemos é o coseno dese ángulo alfa, é ese cateto contiguo partido polo módulo do vector u, é dicir, que ese cateto contiguo é u módulo de u por coseno de alfa, e como o vector escollido en v é unitario, pois temos precisamente que o produto escalar é ese cateto contiguo. Vale? Pois esa é como se pode interpretar xeométricamente o produto escalar como a proxección dun vector sobre un vector unitario. E, desde logo, desta forma, tamén temos o concepto de perpendicularidade que buscábamos nun principio facer a definición. Se o produto escalar vale 0, os vectores son perpendiculares, e recíprocamente, se os vectores son perpendiculares, o produto escalar vale 0. Propiedades do produto escalar. Ben, pois ten a propiedade conmutativa, non importa multiplicar u por v e v por u, ten a propiedade distributiva, da igual primeiro sumar e despois multiplicar que multiplicar e despois sumar, e temos unha expresión interesante para o cálculo do módulo. Fixadevos que se multiplicamos escalarmente un vector por si mesmo, obtemos o produto do seu módulo, é dicir, o módulo cuadrado, por o coseno do ángulo que forman, que é 0 graus. Daquela obtemos que o módulo dun vector é a raíz cuadrada do produto escalar dese vector por si mesmo.
E tamén obtemos a importantísima expresión analítica que tedes aí. Estades vendo que o produto escalar nos dá propiedades xeométricas importantes aos vectores. Sería moi interesante ser capaz de extraer esas propiedades facendo as contas coas súas coordenadas, pois é o que nos vai permitir o produto escalar. Tedes aí a expresión analítica. U por v é igual a o produto das primeiras coordenadas máis o produto das segundas coordenadas. É interesante a demostración que non aparece no libro de texto, é esta que tedes aquí, e non é complicada. Simplemente para demostrar que isto é así, utilizamos a propiedade distributiva que acabamos de ver, e para multiplicar eses números expresados na base canónica, ao final chegamos a unha expresión na que multiplicamos os propios vectores da base canónica. Fixadevos que os vectores da base canónica teñen módulo 1, polo tanto, o produto escalar dun vector da base canónica por si mesmo dá 1, e entre eles, I por X, como forman un ángulo de 90 grados, como son perpendiculares, o seu produto escalar é 0. Facendo estas operacións, tendo en conta o que acabo de dicir, obtemos esa expresión analítica que llevamos sacar moito partido. Que consecuencias, e vamos ver cal é, que consecuencias obtemos da expresión? Pois para calcular o módulo, utilizando a propiedade anterior, temos que é a raíz cuadrada de u1 ao cuadrado máis u2 ao cuadrado. Esta consecuencia xa coñecíamos, esta expresión xa coñecíamos polo teorema de Pitágoras. Cal é o ángulo que forman dous vectores? Pois a partir da expresión do produto escalar despexamos o coseno e aplicamos a expresión analítica e mirade que somos capaces de coñecer o ángulo que forman dos vectores simplemente polas súas coordenadas. E para acabar, o vector perpendicular a un dado. Partimos dun vector u1 e u2 e construímos o vector menos u2, u1 e verifica que o seu produto escalar dá 0. Mirade que se anulan os dous sumandos. Conclusión, dado un vector, somos capaces de construir un vector perpendicular simplemente coas súas coordenadas. E reparade tamén que calquer múltiplo deste vector será tamén perpendicular. Ben, pois imos xa cos exercicios, facendo uns exemplos que temos que dominar xa nesta primeira parte da materia. Os primeiros exercicios que os propoño son o 45 e o 48. No 45 se trata de facer as operacións xeométricas que vimos ao principio do vídeo. Eu vou vos facer, no primeiro exemplo, o apartado G, 2u menos v, e vou facer tamén como exemplo o exercicio 48, o apartado A. Son este de aquí. No 45 que vos pido que fagades solamente é os apartados A, B, C, D. Eu fago de exemplo o G, e para facelo non necesitamos facer un papel cuadriculado, nin facer a cuadrícula, simplemente, bueno, pues dibuixamos eses dos vectores, e para sumar 2u menos v, o que fago é multiplicar o vector u por 2, aí o tedes en negro, e calcular o oposto de v, que ten o mesmo módulo en sentido contrario. Construo o paralelogramo e o vector 2u menos v será ese vector vermello que é a diagonal do paralelogramo que forman. Ben, pois pidemos que fagades eso nos 4 primeiros apartados. E despois, no 48, o que nos piden é primeiro, ver se dous vectores determinados, esos que tedes aí, u e v, forman unha base, e despois calcular as coordenadas de determinados vectores nesa base. Ben, pois imos ver como se fa isto. Primeiro, para ver se son paralelos, pois como vimos antes, a condición é que as súas coordenadas sexan proporcionais. Vemos que neste caso non o son, daquela forman unha base, non son paralelos, daquela forman unha base. E agora temos o vector A, que ten coordenadas 2, 1, e temos que escribilo como combinación lineal dos vectores u e v de partida. Cal será esa combinación lineal? Pois chamémoslle alfa e beta a esas coordenadas e miramos que condición debe cumplir. Pois o que debe cumplir esa condición que tedes aí, e para que os vectores sexan iguais teñen que ser igual coordenada a coordenada. Polo tanto, obtemos un sistema de dúas ecuacións con dúas incógnitas. Aquí as incógnitas son alfa e beta. Resolvemos o sistema por deducción e obtemos a solución alfa 6 beta 2. Polo tanto, as coordenadas que nos piden son as 6, 2, que son as coordenadas dese vector A na base u, v. Ben,
Imos con máis exercicios. Imos con estes 55, 56, os que tedes aí en amarelo. Empezamos polo 55. Dannos dos vectores e temos que calcular o seu produto escalar, e vou facer algúns deles. Vou facer o apartado C do 55. Aquí o temos. Hai que facer o produto escalar deses dos vectores. Ben, pois facemos primeiro a operación que hai entre parénteses, multiplicando por 2 o vector u, multiplicando por 3 o vector v, e facendo a suma das súas coordenadas. Eso dá-nos 12, menos 1. E agora facemos o produto escalar multiplicando coordenada a coordenada e sumando o resultado. Se multiplicamos as primeiras coordenadas, dá 12 por 2, 24. Se multiplicamos as segundas, menos 1 por menos 1 máis 1, e a suma dá 1. Por lo tanto, o resultado final, 25. Observade, importante, o produto escalar de dos vectores non é un vector, é un número real. E o 57, que non vos lo piden, non vos lo pido, pero que vou facer de todas maneiras para que vexades os demais utilizan as mesmas ideas, a mesma técnica. Din que o produto vectorial de dos vectores u e v vale 7, pero que o vector v depende dun parámetro t. O vector v ten de coordenadas 3t. Di que calculemos o parámetro t. Ben, pues, expresamos a condición desa forma que está aí, aplicamos o produto escalar, eso é menos 3 máis 2t, e iso ten que valer 7. Ben, pois temos unha ecuación con incógnita t, e resolvemos a ecuación, unha ecuación de primeiro grado moi fácil, t vale 5. No 58, que non o piden, pero que sí que me gustaría enseñarvos como se fai. No 55, no 57, e o 58, perdón, o 58 di encontrar un vector perpendicular a ese vector dado u con módulo 2. Como se construen vectores perpendiculares a un dado? Ben, pois témolo aquí, e a partir dun vector que ten coordenadas u sub 1 e u sub 2, como construímos o vector v tal que eses dos vectores sexan perpendiculares? A condición que teñen que cumplir, como vimos, é que o seu produto escalar vale 0. Entón, mirade que se tomo o vector v como primeira coordenada ao oposto da segunda coordenada do vector u e como segunda coordenada de v a primeira coordenada de u, e fago o produto escalar, iso dá 0. É dicir, que se invirto as coordenadas e cambio de signo unha, ese produto escalar vai dar 0 e, por tanto, esos dos vectores son perpendiculares. Entón, aquí temos unha maneira inmediata de construir vectores perpendiculares a un dado. Un vector perpendicular ao vector 2,3 e o vector menos 3,2. Un vector perpendicular ao vector 1,5 e o vector menos 5,1. Un vector perpendicular a 6,0 e o vector 0,6. E a partir de aí, pues, calquer múltiplo dese vector construído, pues, tamén será perpendicular porque ten a mesma dirección e, por tanto, conserva a perpendicularidade. Daquela vamos ver como se fai ese exercicio. Se trata de construir, o 58, construir un vector perpendicular. Bueno, pues tiene o vector menos 3, 2 e o vector menos 2, menos 3 é un vector perpendicular. Pero non é o que me piden. O que me piden ten que ter módulo 2. Entón busco de todos os vectores coa mesma dirección o que ten módulo 2. É dicir, de todos os múltiplos de v, busco cal é o que ten módulo 2. Impoño que ese vector alfa por v, que é o múltiplo de v, teña módulo 2, fago as contas, aplico a definición de módulo, a raíz cuadrada de a suma dos cuadrados das coordenadas, e teño unha ecuación que depende de alfa. Alfa vale 2 partido por 13, racionalizo, e o vector pedido é alfa por v, é dicir, ese w que tedes aí. E por último, para acabar, o 64, perdón, di hay el valor de k para que los vectores a1k y b2 menos 3 formen un ángulo de 120 grados. Ben, pois a condición que se pide é esta de aquí, que o coseno do ángulo que formen, o sea, que o ángulo que formen sexa 120 grados, é dicir, que o coseno sexa menos un medio, e sabendo que o coseno é menos un medio, e sabendo como é o produto escalar e como se construen os módulos,
pois vou ter unha condición que, como hai un único parámetro, que é o parámetro k, vai dar lugar a unha ecuación dunha incógnita que será a incógnita k. Por lo tanto, aplicando esa condición, despexando primeiro o coseno e facendo as contas, obtemos que isto vale menos un medio, que non faría falta verdadeiramente despexar o coseno, pero bueno, podemos despexar directamente na ecuación de partida. Pero despexando o coseno temos que menos un medio é igual a o produto escalar partido polo produto dos módulos, facemos as contas, calculamos o produto escalar, calculamos o produto dos módulos e obtemos a expresión de aí. É dicir, obtemos unha ecuación que para resolver vamos ter que levar os dous membros ao cargado e vai ser unha ecuación de segundo grado que tamén vamos saber resolver. Deixo como exercicio resolver esa ecuación de segundo grado. E nada máis, con esta primeira parte pois xa estamos collendo as ferramentas necesarias para a segunda parte, na que vemos aplicación directas, cálculo de distancias, as ecuacións, distintas ecuacións das rectas, e todo este tema vai ser básico para o curso de segundo de BAC, onde veremos unha xeometría no espacio, xeometría tamén deste tipo, pero en 3 dimensións, xeometría analítica, pero en dimensión 3.